todos e todas, estamos aquí un martes máis. Hoxe vamos a falar do informe do 2024 dun programa xa que leva moitos anos na Dirección Xeral de Saúde Pública, concretamente no Servizo de Saúde Ambiental, que é o Programa de Vigilancia Sanitaria das Zonas de Baño en Galicia. Este informe técnico faise cada tempada, de xeito que onte, por exemplo, se aprobou polo Consello da Xunta. Quen vai facer a presentación do informe é Marifé Montero Torreiro, que é a xefa de sección do Servicio de Saúde Ambiental na Dirección Xeral de Saúde Pública. Marifé, cando queiras, tes 15 minutos. Pues nada, pues eso, vamos a ver entonces os principais puntos do informe técnico deste programa de vigilancia das zonas de baño da tempada pasada de 2024. Entonces, bueno, nada, que son augas de baño, pues son as augas superficiais onde se prevé que pode haber un número importante de persoas e non exista unha prohibición ou recomendación permanente non bañarse. Por que é importante isto para a saúde pública? Porque estas augas poden ter unha contaminación microbiolóxica de orixe fecal que, aínda que normalmente non causa problemas graves, pode afectar a un elevado número de persoas. Por iso temos o programa de vigilancia desde os anos 80. O seu obxectivo principal é minimizar os riscos de contraer enfermedades ou bañarse en augas marítimas continentais e ten varios obxectivos específicos, como vixilar e clasificar as augas de baño incluídas na sección 1 e 2 do Rexistro de Augas de Baño, facilitar información sobre esta calidade microbiolóxica tanto á población como aos organismos implicados, ou identificar problemas de proliferación de cianobacterias que podan supoñer risco para a saúde da población. O marco legislativo, en primeiro lugar, temos unha directiva europea, que é a Directiva 2006/7, relativa á xestión da calidade das augas de baño, que foi transposta á legislación nacional a través do Real Decreto 1341/2007. E desde o 2022 tamén contamos con un decreto autonómico que é o Decreto 175/2022. Este decreto autonómico creou o Rexistro Galego de Augas de Baño, que divide as augas de baño en 3 seccións. Sección 1, augas de baño incluídas no Censo de Zonas de Auga de Baño, que é dependente do Ministerio de Sanidade. A sección 2, augas de baño, unha avaliación sanitaria, e sección 3, augas con prohibición permanente do baño. Galicia é a comunidade autónoma dentro de España, según os datos de 2023, con maior porcentaxe de augas de baño, un 24,7%. Este porcentaxe tamén é a primeira tanto en augas marítimas como continentais. Se comparamos tamén os datos cos de Europa, as augas de baño de España dentro da Unión Europea representan o 10,4% e as de Galicia o 2,4%. A tempada de baño oficial é do 1 de xuño ao 30 de setembro, aínda que hai varias excepcións en zonas con limitación xeográfica especial, como as Illas Cíes e Ons, e algunhas augas de baño continentales en Ourense e Pontevedra que teñen a tempada de baño máis reducida. A inspección anual levan a cabo os farmacéuticos inspectores de saúde pública que comproban a presenza de residuos en auga en area, a sinalización das zonas de baño, así como a posible presenza de cianobacterias en as augas de baño continentais situadas en encoros. As mostraxes levarse a cabo a empresa pública Trasatec a través dunha encomenda de xestión e realízase unha mostraxe previo ao inicio da tempada e 9 durante a tempada, de maneira que se recolle máis de 5.000 mostras cada tempada. Análisis de mostras é a través do Laboratorio de Saúde Pública de Galicia, situada en Lugo, e os parámetros microbiolóxicos que se analizan son os establecidos na legislación, que son enterococos intestinais e Escherichia coli.
Durante a tempada de baño considérase auga contaminada aquela que ten uns resultados de E. coli superiores a 800 npm mililitros ou enterococos intestinais maiores ou iguales a 500. Neste caso, as actuacións que se levan a cabo son a comunicación inmediata ao Concello e ao organismo de vacía correspondente e a repetición da amostraxe o antes posible. Tamén é importante dentro deste programa de vigilancia a información á cidadanía. Durante a tempada, os resultados dos controis se publican no mapa de zonas de baño de Galicia, na página web da Dirección Xeral de Saúde Pública, e ao finalizar a tempada publicanse os resultados da clasificación sanitaria no mapa na página web e os resultados dos controis no Sistema de Información Nacional de Augas de Baño, NAIADE, dependente do Ministerio de Sanidade, e na página web da Dirección Xeral. Ademais, ao final da tempada, calcúlase a clasificación sanitaria final das augas de baño. Esta clasificación calcúlase segundo o establecido na Directiva Europea en base aos resultados das 4 últimas tempadas e o percentil da función normal de densidade de probabilidades segundo o que se mostra nesta tabla. En canto aos resultados no 2024, os principais indicadores do grado de cumprimento do programa, vigilancia sanitaria, controis programados e comunicación de episodios de contaminación foron cercanos ao 100%. Non foron ao 100% porque houbo 2 zonas de baño, Sacido en Viveiros e San Bartolo en Barreiros, que foron inaccesibles durante toda a tempada. E, de feito, decidiuse que nesta tempada 2025 xa pasen a sección 3 do rexistro, a prohibición permanente do baño. En canto á sección 1 do rexistro, que son as augas de baño incluídas no censo de zonas de augas de baño, pois hubo nesta tempada 2024 502 zonas de baño con 519 puntos de mostraxe en 117 concellos. Destes puntos de mostraxe, 451 foron marítimos e 68 continentais. Ademais, houbo a incorporación de 4 novas zonas de baño, todas elas marítimas e todas elas na provincia da Coruña. En canto á clasificación sanitaria destas augas de baño da sección 1, pois o 90,4% foron excelentes, 6,4% boas, 1,3% suficientes, 1% insuficientes e o 0,4% quedaron sin clasificar. Polo tanto, é destacable que o 97,3% das augas de baño do censo tiveron clasificación boa ou excelente. Se comparamos as zonas de baño marítimas e continentais, nas continentais hai unha calidade algo máis baixa que nas marítimas. A pesar disto, se sumamos as excelentes e as boas, temos o 98,4% nas marítimas e o 89,7% nas continentais. Se analizamos a evolución da calidade das zonas das augas incluídas no censo oficial, vemos que hai un aumento de calidade das augas de baño tempada a tempada, de maneira que a porcentaxe de excelentes ronda actualmente o 90% e o de insuficientes o 1%. Se comparamos os resultados das augas de baño de Galicia coas de España e coas de Europa, vemos que hai un maior porcentaxe de excelentes e un menor porcentaxe de insuficientes tanto marítimas como continentais, comparando cos resultados de España e comparando cos resultados de Europa, hai un maior porcentaxe de excelentes e menor de insuficientes nos totais. Con respecto á sección 2 do rexistro de augas de baño, que son as augas de baño en avaliación, no 2024 controláronse en total 10, das cales o 80% tiveron unha clasificación boa ou excelente. Destas 10, 5 foron de nova incorporación, marcadas en azul, todas elas correspondentes a concellos que anteriormente non tiñan ningunha auga de baño no rexistro, como foron Vilalba, Castrelo do Val, Monterrei e o Rosal. Destas 10 zonas de baño, 2 pasarán no 2025 a sección 1, por boa calidade das augas. E unha, a de Carabuxeira en Sanxenxo, pasará a sección 3 por calidade insuficiente.
En canto ás augas de baño con clasificación sanitaria insuficiente, que, por tanto, neste 2025 terán prohibido o baño, no 2024 foron 6, 5 na sección 1 e 1 na sección 2. Por último, na sección 3 do rexistro, que son augas con prohibición permanente do baño, houve no 2024 un total de 31, 17 continentais e 14 marítimas. As dúas marítimas que foron de nova incorporación marcase en grosa, que foron a Santa Cruz Porto Moleiros e na Niña Sanxenxo. Nestas zonas de baño da sección 3 non se fixo control analítico, pero si se comprobou se estaban sinalizadas ou non correctamente, e viuse que só o 67,7% tiñan unha sinalización correcta. Por último, facer mención á proliferación masiva de cianobacterias. Esta parte do programa levase a cabo nas augas continentais situadas en encoros. E hai que destacar que este parámetro non ven recollido na legislación, sino que nos guiamos por unhas recomendacións sanitarias que publicou a OMS, que establece 3 niveis de alerta. En este caso, houve 3 zonas de baño onde houve esta proliferación, que foron a zona de baño de Porto Quintela, no Encoro das Conchas, o regato das Forcadas, que desemboca na zona de baño de Vilarrube, e o Encoro de Ponto de Mouros, en concreto, na zona de baño de Brocos. Con respecto ao Encoro das Conchas, o volumen de cianobacterias superior a 4 e altos niveis de microcistina impediron o baño na zona de baño de Porto Quintela a mediados de xuño e a mediados de agosto. No caso do Encoro de Porto de Mouros, estas condicións de impedir o baño déronse a finais de xuño, principios e finais de xullo e mediados de agosto. E no caso do regato das Forcadas, a prohibición do baño foi a mediados de xuño e desde a segunda semana de setembro. Por último, como conclusións, que a vigilancia e control sanitario tivo lugar no 97,7% das augas de baño, que se intensificou a vigilancia nas zonas de baño afectadas por presencia de cianobacterias, que o 100% dos episodios de contaminación foron comunicados aos concellos, que dentro das augas de baño da sección 1 do rexistro, 90,4 foron excelentes, 6,9 boas, 1,3 suficientes, 1% insuficientes e 0,4 sen clasificar, que continúa a mellora na calidade das augas de baño, que o 80% das augas de baño da sección 2 do rexistro foron boas ou excelentes e que só o 67,7% das augas de baño da sección 3 estaban correctamente sinalizadas. Como novidades para esta tempada 2025, que se vai publicar o novo rexistro actualizado este venres, pois que se darán de alta na sección 1 do rexistro 2 augas de baño, unha de Enlaza e outra en Agolada, que daránse de baixa na sección 1 tamén 2 zonas de baño, San Bartolo en Barreiros e Sacido en Viveiro, e que darase de baixa na sección 2 unha auga de baño, que é Carabuxeira en Sanxenxo. E nada máis, moitas gracias pola vosa atención. Moitas gracias, Maife. Nada, recordar que este programa ten moitas implicacións, porque hai moitos, por exemplo, as bandeiras azuis solamente serán as praias que teñan a calidade de auga excelente, ou tamén para axudas en socorrismo e demais, non? A parte de todas as implicacións sanitarias, evidentemente, é un programa importante para outras administracións. E recordar tamén, como dixo Maife, que o informe, igual que os dos demais anos, están publicados na página web, próximamente estarán tamén no Observatorio de Saúde Pública de Galicia. E calquera dúbida que podades ter, no Servicio de Saúde Ambiental estarán encantados de resolvela. Sin máis recordar que o martes 27 nos falarán dos resultados do Programa Galega de Detección Precoz do Cancro de Mama no período de 1992 a 2023, a exposición a realizará a Marina Tarrado Antelo do Servicio de Detección Precoz de Enfermidades da Dirección Xeral de Saúde Pública. Moitas grazas de novo e que teñades unha boa mañá. Hasta logo.